Ola, que tal? Eu sou Xesús Búa, sou fotógrafo e reporteiro na Costa da Morte. Durante casi uns 30 anos tocoume informar sobre un dos millores eventos que se desarrollan aquí na Costa da Morte, en Galicia e prácticamente no mundo, que é a Feira do Encaixe de Camariñas, donde toda a comarca nos xuntamos ali para ir a ver as nosas palilleiras que palillan e ali estamos. Durante eses 30 anos tocoume tres alcaldes de Camariñas, tocaronme varios directores da mostra e tocaronme moitas historias. Unha das historias máis bonitas vivinas pois ali, cando un membro da miña familia, Teresa Búa, ganaba o primeiro premio de xóvenes diseñadores. Aquel día acórdome que eu estaba facendo fotos, cubrindo ese momento do desfile e tal, e eu vía, claro, eu facía fotos e vía, e vai o terceiro premiado, o segundo premiado, e eu estaba facendo fotos, pero non oía, non apercibía, nin eu me enteraba de quen ganaba, hasta que vin saltar a miña filla no aire, aquilo era espectacular, dixen, pois ganou Teresa. Entonces eu xa me emocionei moito, casi non fun capaz de facer as fotos, pero deime un golpe ca cámara nun ollo que me quedou un ollo negro. Gracias á Mostra do Encaixe, que é un evento espectacular. Que viva por moitos anos a Mostra do Encaixe, que viva a Costa da Morte, e iso, a Mostra do Encaixe de Camariñas, unha das millores do mundo. Gracias por asistir.